tal como estamos outro día máis o podcast O Furancho de Toxo Telecom. É un novo podcast de culto. Hoxe, comigo, como novedad, desde a 12ª maravilla de Ribeira, de An Pequeno, Javier Fontaíña. Que tal, Javi, como estás? Moi ben. E aquí o meu carón, xa o conocedes, ex-artista, artista xubilado, dendo Perú para toda a galaxia, Fran Regueira. Que tal ti, Fran? Como Eu estás? moi ben, que tal o fin de semana? Como foi? Moi ben. Onde estamos agora? Porque eu estuve no fin de semana aquí. Onde vamos a estar se se chama o podcast O Furancho? Só dixemos no primeiro capítulo. Estamos no Furancho. Furancho. A terraza do Furancho, en En Boiro. Boiro, na terraza do Furancho. Na peatonal, en frente do Concello. Chicos, vamos por nosotros. Os queremos. Vale, sabemos que teño unha nova carta que a temos por aquí. Eu provei neste fin de semana, E que tal estaba? Bueno, a pregunta sobra, vale, o de sempre. Boísimo. Repetín os ovos rotos con pulpo. pero ahora teñen algo novo que me gustou moito e me chamou a atención. Ainda non probei, Eu sí, albóndigas a baixa temperatura. Albóndigas a Ibas baixa por aí. temperatura. Ibas por aí. Eu son máis de alta, pero de baixa temperatura. Sí. Chicos, moitas gracias por cedernos o espacio. Vinde por aquí pola terraza do Furancho. Espectacular. Acierto asegurado. Seguimos, sin máis dilación. Hoxe, Quen está aquí? temos un convidado. Sempre son moi vos, pero de hoxe ten algo especial. Sabías que literalmente é meu veciño? Porta con porta. Porta con porta. Ou bueno, máis ou menos. Preto está. Dende a Graña. A Giño ou Carreira, non sabemos. A Graña non sabemos se pertenece a Giño ou Carreira. Hai algúns que din Carreira, hai algúns que din a Giño, Carreira, Ribeira. Non sei que opinará él. Vamos a preguntar a él despois, a ver que nos A di. quen? Hoxe está con nós que pasou de poñer roupa de aguas a poñer traje e corbata. Nacido en 1993. Víctor Unha Manuel vez fomos ao fondo cargado de ourizos. Biman Style con todos nós, aplauso para él, por favor. Moi boas, chaval. Víctor, que tal, meu Víctor? hijo? Aquí estamos. Aquí estamos roubando ya a xente da casa. Bueno, non podía deixar de non vir. Para empezar, xa que estamos nun furancho, que non pode faltar para ti nun furancho cando vas? Cando vais a un furanchiño. Un boviño. Un boviño. És máis de blanco ou de tinto? De tinto. A verdade é que me Gusta gusta máis moito o tinto? tinto. Sí, así un borrioja, tal. Eu son de tintorro. Tinto. Que mancho os dentes. Epa! Que se barran. Vamos alá, que macho dentadura. A ver, nós queremos comentarche que o noso programa vámoslo dividir por cuncas, vale? Este xa é o segundo programa que estamos gravando, en realidad o terceiro, un medio se nos borrou, xa o contaremos máis para allá. E vamos a gravar o programa por cuncas. Na primeira cunca, que agora o noso Javi vainos Vai. a servir, vamos a falar un pouquiño. Tinto non temos, vale? No, este é blanco, Víctor, é máis a do A ver. Na primeira cunca gustaríanos, Víctor, que nos falaras un pouquiño de quen é Víctor, antes de Biman Style, que nos contes un pouquiño quen é ese Víctor juvenil, ese Víctor Sí. antes de por que foi Biman Style, por que asesoría de imagen, quen era Víctor antes desto? De eso conoces ti tamén, Eu conoso, pero quero que conozcan os nosos telespectadores. Pois nada, un rapaz sencillo de todo, de feito moi vergonzoso, como ben sabes, que costou chegar hasta aquí. É todo constante, unha lucha constante con isto. Nada, pois sempre me gustou a moda. Pois por cousas da vida e a familia, pois metíme ao mar, perseveiro, 11 anos da miña vida. Sí, despois para resumir rápido, fixe un parónsiño aí de 3 anos para estudiar asesoría de imagen, no que estou metido agora, tema de redes de empresas, de asesorías personales, a empresas, como acabo de decir. E agora volvo a retomar un pouco o tema do mar, como empecé a campaña dos percebes, que foi unha serie moi potente aí en redes sociales, e agora estamos na campaña de ourizo. É todo combinado aí, un mejunje, como vedes. Nada. E a xente como está respondendo, Víctor? A xente encantada. Gostalle moito o contenido que fajo, e máis como o transmito, que tamén é outra cousa importante, o gallego noso. O do noso, o da casa, o da terra. Teño que decir, respecto ao que acabas de comentar agora, que na miña vida xamais me interesou a moda. Nunca. Non sigo a ningún diseñador ni nada. E en cambio, o teu contido enganchoume. É que
tamén é outra forma de transmitir máis cercano, sabes? Eu falo como falaría con un colega, non che dixo non sei que, non sei can, nada. Un colega, este a chaqueta, pola, faz así, faz asá, e un lenguaje máis para andar por casa, non andas con... Claro, para que todo o mundo... Este punto, non sei que, non sei cuánto. Exactamente, para que todo o mundo poida entender. Que o entende un parvo, por así decir. Sí, sí. E ademais que quero tamén transmitilo a asesoría de imagen máis aos homes, porque as mulleres sí que lle gusta máis, preocupanse un pouco máis, pero os homes queremos todo máis instantáneo, non nos gusta ir tanto de compras e tal, e temos que dar todo un pouco máis mascadiño, pois justame darlle caña. Hasta agora o tema da asesoría de imagen, de vestir, da forma que ti vistes e todo, sempre estuvo máis pensado, orientado ou relacionado con xente de moitos cartos ou de... non para xente da calle, non? De altos ejecutivos, de reunións de business. É para nada, sabes que de feito é algo que quería destacar que é moi importante, o tema de vestirse ben e tal, vas a unha entrevista, vas a unha reunión, vas falar con alguén, incluso indo pola calle, míranche de outra maneira, sentindo moito, así. Sentindo moito, non? É o primeiro que entra polos ollos. É que sí, é así, así como todo nos entra primeiro polos ollos, hasta un plato de comida, xusto que estamos ahora no Furancho. Si ben implantadiño, ben con botal, justa máis. É verdad, non vale para nada. De primeiro se dixo, hostia, isto vai que gustar. Sí. Hasta lle pasa unha fotiño para redes. E se ten mala pinta, está desendiciado. Que é un vicio das fotos para redes, Vive deso. Vale. E non subo todo o que debería subir, claro. Sí. Eu teño unha pregunta, xa que estamos aí co tema das redes e tal e cual. Ti fijaste ten alguén para facer este tipo de contenido? Porque eu, personalmente, non, conocémonos e tal, somos do mesmo pueblo e tal, nunca vin a nadie facer un tipo de contenido de asesoría personal, asesoría de imagen. Tu vestes algún referente, oye, pois vin a este tío, gustaríame pois facer algo parecido a este, algún referente, no? Nada, nin pa eso, nin pa a maneira de vestir, pa nada, tío. De verdad, nunca me fijei en nadie para inspirarme. Sabes se hai alguén? Como? Sabes se hai alguén que o fai máis? A xente inspíranse en outros, pero totalmente. Non, digo, se sabes que hai alguén que fai máis ou menos algo como que faz ti. Aquí, no, aquí en Galicia non. Bueno, non o sei, seguramente o haya. Quero puntuar. Non o sei, claro. Eu non conozco. Non conozco, claro. Non inventaste ti. Non, exactamente. Sí. Da túa forma, eu, desde logo, non vi nada. En gallego, como falo eu, é intentar chegar a esa xente que igual lle costa máis, sabes? Pois, non. De feito, por iso tamén o fago un pouco, porque vexo que hai potencial aí, sabes? Tamén hai un pouco de ensina, tamén vexo. Fixaste un estudio de mercado, saleu así, ti tirás patadón pa diante. Sí. De feito, vou dicir que a hora de emprender, a veces hai que ter moito cuidado en anotar todo en papel, porque se non queda aí. Quero dicir, daslle 20 voltas, tal. Sí que é importante. Eu antes de empezar, collín como se tiña clientes, tal, vía que hai unha necesidade, falábanme, e dixo, pois veña, agora monto. Pero, se está seguido, porque eu sempre me gustou o tema de emprender e tal, e sempre anotaba as ideas nas libretas, pum, e vou a facerlle caso ao que din na escuela, os profesores, vai por orden, faz isto, estudio, non sei que, quedase na libreta, tío. Todo o que non leves á práctica queda na libreta. Por iso, podes ter a idea máis revolucionaria do mundo, que como non o leves á práctica non vale para nada. E iso é unha cousa que tamén quero decir, porque de verdad, que eu teño unha che de ideas anotadas na libreta, pero eso. E esta que non anotei na libreta, foi adiante. Cantas cousas habrá que anotastes e che quedaron aí? O que pensastes? Un día, todo o mundo. E diste, mima, que idea máis boa, vou anotar Eses son os mellores sitios. Claro, pensas e diste, guau, que ideaza. Non lle contas a nadie, non a fas, morreu. Nada, non vale para nada. Eu aí estou moi alineado contigo. De feito, cando iba a montar isto, contiño todo o mundo. Todo o mundo. Dixeron, que boa idea, tal, non sei que. Para que non houbera volta atrás. Eso tamén é verdad. Esa foi unha das partes. Para que non teña volta atrás, é máis ter esa presión, esa pequena presión que che causa, e se veña, voy a dar. E agora, falando un poquinho tamén do tema das redes sociales, como ves o panorama gallego nas redes sociales, os xeradores de contido? A verdade que agora sí que está habendo moitos, verdad? Non sei, pero eu antes, cando eu empecé, non vía moita xente, pero sí que agora, mi madre, hai unha che de peña. Crees que se bo, malo? É máis, quero dicir, importante, falando o noso gallego. Que sí que hai moita xente, antes tamén estaba
o normativo que está moi ben, tal, pero, o que se usa cotidianamente, eu sinto dicirche, pero é este. Sí, bueno, en cada zona será o seu, non? En cada zona será o seu, quero dicir, pero... Que estos son moi importantes, ao final é máis, é bonito, non? Quero dicir. A min justa, eu vou moito por Lalín, por exemplo, a min justa mira Lalín, que me din, imos saltar na cima da mesa, non sei que, non sei canto. E eu chego ali co seo cajeada, e os tipos están flipando, xa me sei que traen pulpos, non sei que, non sei canto. A mí me encanta. Cada sitio o seu rollo, sabes? A mí me encanta eso, flípame, de verdad. Chegar a un sitio e que me falen un gallego, me gustou, encantado. Estás na casa, non? Flipas. Que se sube moita xente a ola? Ou que a xente que ti ves, porque eu vexo que hai xente que o fai moi forzado. Eu, por exemplo, son gallego parlante de toda a vida, ti tamén, sabes? Ao final, notase cando unha persona sempre falou castellano e quer facer a creación de contenido para ter ese público objetivo gallego, e forza a máquina, sabes? Ti crees que sí que hai moita eu creo que se nota, sí. E máis aproveitanse, porque isto tamén que decirlo, a comunidade gallega é moi arroupache. Somos como unha familia todos, de verdad que isto sí que o sinto. Creo realmente que se non fixera o meu contenido en gallego, creo, bueno, non se sabe, pero creo que costaríame máis, porque conseguiría, eso está claro. Seguramente me costaría máis, pero a verdade que a comunidade gallega apóyase moito entre... Entón, unha pregunta que me fan a min por a postura na que estou en Toxo ou que se fai en moitos generadores de contenido, ti o ves como unha forza, unha fortaleza ou como unha debilidade? Eu creo que ten un pouco de ambas. Sí. Ao principio, sin duda, é unha fortaleza. Sin duda é unha fortaleza. Pero, obviamente, se queres chegar máis alá... É onde iba agora. O público objetivo é moito menor. Sí. Final... De feito, perdón, que se estou cortando. No. De feito, os vídeos... Estou falando de redes, no meu sector. Os vídeos máis virales no mundo son sin falar. Por que? Porque as imágenes son universales. Sí, para un japonés que para un de Taiwán. Taiwán... Entón, no momento que lle metes un idioma, xa o propio algoritmo de Instagram o enseña nunha zona concreta. Xa. É máis, che quero dicir, un persona que só fale castellano non entende o gallego, salta un gallego e xa deslizas ao momento, entendes? Entonces... Sí, o que pasa é que o mellor tampouco non serías tan diferente a outros asesores de moda ou no caso de outras temáticas, a súa diferencia é que o fan para nós. O mellor que falamos antes, a min non me enganchastes pola moda, sino pola forma de transmitir o que... De transmitir. Claro, entón o mellor non sei, é complicado. É que esa é a clave, xa non só é tampouco o gallego, quero dicir, eu non utilicín o gallego, eu utilicín a maneira de falar que teño. Era esta, sabes? Se me poño a falar en castellano non sou capaz de transmitir, trabucaríame moito máis, sabes? Todo ese tipo de temas. Entonces, sin duda eu fíxeno porque é a maneira que teño de falar, como o meu abuelo me enseñou, vamos. Crees que perdestes moitas oportunidades aí? En plan de tema patrocinios, tema traballar con xente por cerrarte a falar en gallego ou non? Non o sei. Tampouco me interesa, verdad. Non che contactou ninguna empresa. Oye, si vienes a terme el anuncio en castellano, te doy tanto. No, de feito, bueno, eso é un punto clave, eu sempre xa dixo. Como moito eu poño os subtítulos en castellano, pero o meu contido sempre vai ser en gallego. Pero basicamente porque me gusta facelo así. Eu tampouco quero ser aquí, non sei, o rei de España, sabes? A mí dame igual. Ahora non está o pobre. Non está pero o que me refiero, que non quero ser aquí moi famoso ni nada, non me interesa eso, de verdad. É que para que che vai a ver na vida non necesitas eso. Estás como o que fas, eu teño unha... Cheja che ben, non? Sí, ademais, se faz un contenido bo, ainda que teñas pouca xente, tes unha comunidade fuerte. Foi pouca, que teño bastante, quero dicir que costou chegar aquí. Pero eu de verdade, sinto como unha comunidade moi fuerte, tío, cada cousa que subo me apoian moitísimo, moitos comentarios, visitas a tope, eu estou moi feliz. Que tamén, falando de redes sociales, de influencers, de todo isto, faise moito foco no número de seguidores, que realmente non é unha métrica importante, non? Por si tes 3 millóns en Arabia... Claro, eso é unha cousa tamén... Eso é unha cousa importante, que moita xente, que xa falarei tamén nas miñas redes, moi importante, que a xente non se dá de conta que hoxe en día, por desgracia, todo se compra. E hai moita xente maior que non comprende aínda, igual de 40 ou tal, que lle costa un pouquiño máis. De 40 máis. Non acabasme de falar. Era broma. Non é maior, quero dicir. Era broma que algún aquí na mesa sabe máis de 40. Non é maior como tal, sino no tema das redes, sabes? Que sea máis adulto, non comprende o mismo que comprende unha persona que está dentro metido. E ti ves os números ali, 1 millón de seguidores, e pode ser comprados,
Xa. Focho de verdad. Por eso é que nós temos visto 1 millón de seguidores, Abdul ya non sei que. Claro, cheganche á empresa, mira, quero che facer unha colaboración, tal, non sei que opinas? E dice ti, mi má, ten 1 millón de Ten 1 millón de seguidores, tal, seguidores. non sei que. Este algo fai, algo fai. Mi má, ten que ser moi bo, tal. Esa lle das credibilidade, ni siquiera investigas, ni siquiera miras o que fai, ni siquiera miras o que é. Pero eso pasa moito. Pasa. Non sei se moito, obviamente a mí non me pasa, porque eu, obviamente, pillo só abuelo. Que eu estou forísimo, o sea, se Porque- controlas as redes sociales, pero non sabía que tamén se podían facer ese tipo de Claro. cosas de seguidores e tal. Isto é moi fácil. Obviamente, depende do nicho. A mí non me vai a saltar unha cousa de, non sei, Sí, de Arabia Saudí, eu que sei. exactamente, unha persona de 1 millón de seguidores. Pero se hai 1 millón de seguidores en Galicia, raro é que non a vires algunha vez. E dixo, jova, dixo, hostia, este non me sona de nada. Déxame mirar. Nada, basura. Sí, Claro, así de claro. así de claro. Pregunta, que a mí interesa me sabelo. Que tal o vir unha casa, teu pai, teu abuelo, cando empezaste... Joder, eu vexo Que xa son famosos tamén, como sacas, ti. sacas ao abuelo nos vídeos, sacas a Alejandro nos vídeos, sacas a teu pai nos vídeos. Coño. Fliparía, sobre todo o teu abuelo, sobre todo o vello, dirá, mi madre. Non acaba de entender o mellor. Méteme aquí no coche, non sei que, canto, me gravar unha publicidade, teu pai que si fai un cosido, que si cata de viños, que aquí para lá. Ten que flipar. O sea, Sí. cando te fixaste viral, tuveron que flipar. Sí. Bueno, teu pai é relativamente xove. No, pero, Sí, pero sí, joder. Pero claro, o que di Fran, supoño que é referente a Jobá, eu deixen o percebe Deixaste e máis o o traballo do familiar, mar, non? fijo, quero dicir, un sueldo mes a mes, e estuve 3 anos tirando de aforros e tal, estaba aí co collos atascado, e Jobá, el díxeme, fillo, ti si te ves, sempre pregunta, si te ves con capacidades, con ganas, pois, ca forza que hai que botarlle, avante, eu apoioche no que faga falta. A ver, tamén, quero dicir que tamén tuve un pouco de suerte, que isto tamén hai que dicilo. Joder, eu tiña meu pai aí. Eu non iba a quedar na calle, sabes? Iso tamén... Só faz como cun colchonchiño detrás, Claro, que isto falla, hai que reconocer- agarro a planeadora e volvo a Claro, hai que reconocer que a suerte, moita xente di que a suerte non existe, sí que existe. Existe, home. Ainda que sea unha pouquiña, ainda que tienes que buscar ou que sea, existe. Isto é así. Sí, é verdade. Entonces, pois eso. Obviamente, lo ao principio, como non... Eu estuve un ano subindo vídeo diario ou así, ou a veces incluso 2, e así, eso foi unha locura. Entón, meu pai vía, jova, moito tempo lle dedicas, pero que, onde están os cartos? Sí, que ao final é eso. É que pasa, eu dixelle, tranquilo, pa, que han de chegar. Eu dixelle, sí, porque eu estou seguro que han de chegar. Canto tempo, máis ou menos, sonou a campana? Desde que empezastes hasta que dixaste, hostia, aquí hai chicha. Pois, casi o ano, casi o ano. Un aniño, tío, o sea, un Sí. aniño, tirando de forros... Sí. E non dixastes, buf, A ver, quero dicir, eu empecín a estudiar asesoría de imagen, que son 2 anos, que era un ciclo superior, e eu empecín a crear contenido no 2º ano, porque cando ves que, jová, estou acabando, non teño nada para salir, tal, volver ao mar, tal, tamén o ves como un pequeno fracaso, voume para ter que volver, veño co rabo entre as pernas, entendes? Eu tiña caña, dixen, pois vou facer, justame, son creativo, justame facer vídeos, justame editar, justame o marketing digital, tal, veña, avante, poñome a facer vídeos e enseño yo a empresa, mira, sei que son capaz de facer isto. Empecé como un hobby, tamén me gustaba ao principio, empecé ca moda, que me gusta moito, sonou a flauta, dali a 8, 9 meses, xa empezaron as primeiras colaboracións, con roupa, e despois chegaron os cartos. Cando ves que eres bo tal, mira, roupa non, agora eu teño que comer. Mira, roupa non quita Non se fame. come. Que tamén, bueno, referente ao que dixestes antes, teño que volver co ramo tras pernas, tampouco tería mal, non? Non, home, non teré Eso mal, pero non jova, que que tamén nadie- todas as persoas temos un orgullo. Sí, E se non, bótase. joder. Claro, bótase máis forza se fai falta. que non lle quite a nadie as ganas de emprender polo medo a fracasar, vamos a fracasar. De feito, é moi importante fracasar canto antes para remediarlo. Correcto. Non De ten feito, mal. a min moitas veces, perdona que te estou cortando, justame fallar rápido para emendar o error e darlle máis caña. Eu Claro. creo que é importante, porque a veces acertas de suerte. Sí. E non o sabes. Verdad. E diste, mima, que bueno soy. Os coñóns. Foi chiripa. Sí, claro, porque despois diste, mima, mételle máis pasta, ainda máis tal, e fallas, entendes? O sea, Sí, pero bueno, eso hasta que che pasa un pouco a saber, sabes? No, eu creo que fracasar de vez en cando está ben porque é importante. o que está mal é fracasar e fracasei, rendirme. No. No. Fracasar, por qué? Arreglas os errores. Arreglar. E sigues. Vamos, outra vez e arrancar. Víctor, Javi,
Vamos cun Chegou xogo, o non? momento de facer o primeiro dos xogos. Veña. Que a xente, que se temos un público fiel xa do primeiro podcast que gravamos, sabe que o primeiro dos xogos, o primer fura en xogo, é o Trivial, de Toxo Telecom. As mellores tarifas en fibra móvil. Vamos alá, presentando o Trivial. Víctor, moi fácil. Xogas algunha vez o Triviados ou algún Trivial destes, ou o Trivial na casa. O dos quesiños. Culicuado. Pois aquí xogamos sin quesiños. Pois aquí xogamos cos quesiños, está a nosa ruleta, non lle des moita forza porque se pasa de revolucións é do Amazon. A ver, vamos a mover isto que se non toca sempre o mismo. Vale. Así que temos moi fácil. 3 categorías. Entretenimiento, geografía e historia e deportes. Vale. Cal é que te ves máis... E sempre de historia. Diría, porque... Bueno, Ten historia, fostes vos, co Belino... non te quedes dándolle velocidade que ten 3 en 1 e... Pa onde lle topa, cargar. Ponde máis RBHD. Gira pos dous lados, é unha máquina. Operativa A, B, C ou D, tes 4 opcións, vale? Non tes que saber non tes que saber de memoria, vale? Vamos a facer o enunciado e se acertas as 3 preguntas, levas un regalo. Se non as acertas, O levas tamén. Porque xa te... así me gusta. botamos outra cunca de viño e vas por aí abaixo tranquilo. Que saleu? X. Xeografía e historia. Xeografía e historia. Javi, queres ler ti a primeira pregunta? Arranco. Vamos allá. Xeografía e historia. Se me falas de pedras no mar, igual... Pois mira, hasta nunca eu. Tes aquí unha. Teño aquí. Tes aí, sabes moito. Veño preparado, Fran, por Dios. Que famosa revolta galega do século XV se ergueu contra os abusos da nobleza? A. A revolta dos foros. B. A revolta irmandiña ou a revolta dos irmandiños. A. No. C. A revolta de Castiñeiras ou D. Revolta de setas con gambas. Non sei, macho. Queres que che repasemos as respostas? É moi fácil, Sí, Isto é é moi fácil, Víctor. A. Revolta dos foros. B. Revolta irmandiña. C. A revolta de Castiñeiras ou D. Revolta de setas con gambas. Veña, vou votar a de Castiñeiras. Revolta Revolta de Castiñeiras, Víctor. Esta non- Efectivamente non é esa. Esta non a vimbir. A revolta irmandiña. Castiñeiras é un barrio de Ribeira para que nuestros oyentes nos escuchen hasta los de Vimianzo. A revolta é un barrio de Castiñeiras que pertenece a Ribeira. O barrio da revolta, non che sona? Sí. No. Ai, non me sona. Sacamos o pequeño e perdemos. É que eu estou perdido de geografía, se Creo que é unha... Non é incluso unha asociación. A revolta de Castiñeiras. Non creo. Eu sei que é un barrio. Pois mira, si hai unha asociación, levades publicidade. Si non hai, Viva a revolta, moitos amigos ali na revolta. cortamos este cacho. Friends forever. Viva Castiñeiras, terra polo medio. Veña, vamos ca segunda pregunta. Víctor, Vou fallar. metille unha ruleta. Este xa fallaste, non pasa nada. Vas a fallar todas, macho. En Castiñeiras non che contratan, vale? Ai, Dios mío, a ver. Esta vas... Fala ti, Fran. A ver, se insistes. Non hai unha de dibujar ou algo. Aí dá sempre. No, iso é que Eso non no party, claro. Temos pouco para Cernal. Na segunda temporada metemos o enfocar party. ca cámara aí, é un follón. A ver. Entretenimiento. Ou xeografía. Ojo. Deporte. É un entretenimiento, A ver. Veña, entretenimiento. Vamos a falar como se fora entretenimiento. Esta. Ahora cambiamos así. Entretenimiento. Esta vai do teu gremio, Que diseñador ou diseñadora, galego ou galega, coñecida internacionalmente polo seu traballo con punto e pola marca que leva o seu nome, é a seguinte. Traballo con punto, vale? A. Purificación García. B. Adolfo Domínguez. C. Roberto Berino. D. Quina Fernández. Víctor. Como era agua? Purificación García. Con punto. Con punto. Ti sabrás, eu Eu non sei, macho. traxe de punto, será, non? Un traxe de punto. Podes usar o comodín do público. É que é o público. Meu primo Alberto. Non cho recomendo, pero poder podes usalo. E como é a pregunta? Que Cal é a diseñadora ou diseñadora, Jallejo ou Jalleja, que se fixo famoso por o facer seu trajes de punto. traballo con punto. Casi xa cambia a pregunta, hai outra, Unha de series de televisión. Vou quedar mal outra vez. Ou a dicir a ver. Adolfo Domínguez. No. Tampouco.
Error, Quina Fernández. Esa non, é a única que non me É a sonaba. única, pois hai que dicir que non che son. A ver. Vale, veña, vamos a facer unha de deportes que queda, Javi, veña, fai a ti. Si fago un pleno ao revés. Si fas un pleno ao revés, Tamén levas vas a levar premio. un regalo, pero non che vamos a decir cal. Vamos, con... A ver, eran complicadas estas, Estas eran complicadas. Eu pensei que era na moda e te ibas a desenvolver como un tiburón, pero nada. Non teño ni idea. Deportes, Vamos con señor. deportes. Sí. Que club galego de fútbol gañou a Copa do Rei na temporada 2001-2002? Atento, A. Real Club Celta de Vigo. B. Deportivo de La Coruña. C. Lugo ou D. O Pontevedra. A ver, iba a decir deportivo sempre. Saltar que saltar. Pero non pouco supera, Entonces, A ver. A B. Vale, grande, Víctor. Soupa. Deportivo da Coruña, sí, señor. Voy a Ganou a tener que Copa do Rei cambiar na de- temporada 2001-2002, despois daquele Super Depor con Fran e Yalmiña a la cabeza. Grande. Yalmiña Grande, estuvo. Ahora, hostia, Yalmiña. É máis, man. Bueno, que tal se parece o xogo? Mi má que difícil, macho. A ver, é un trivial, o regalo que tamén che vai a esperar non é moco de pavo. Vale, só veremos ao final do Está do o podcast. mellor regalo de concursos, creo que o leva Pasapalabra, ¿no? Que o O bote de pasapalabra. sí, que o regalo dos concursos de televisión máis altos que hai. Comparado con este nada. Despois estamos nós. A ver. Comparado con este nada. Bueno, Pero que se fallei, porque ahora xa... Pero damos un regalo igual, home. Vamos a regalo igual, tipo tranquilo. E agora vamos a ir. Ahora vamos a ir ca segunda cunca. Claro que está. vamos que segunda cunca. Acabaste, subiño. Vamos a ir ca Bota segunda ñepo. cunca. Gustoume, De onde sacastes este? Fano aí atrás. Está breu aí. O que pasa é que pega moito o pelotazo. Pois sales de aquí. Buah. Cantando beixiño. A segunda cunca, Víctor, queremos ver nesta segunda cunca, Gabi. Queremos preguntar a Víctor un pouquiño polo Víctor actual, polos Por novos Biman. polo Biman Style, polos Deixamos a un lado Víctor. polos novos proxectos de Víctor, que sabemos que fixestes aí un novo proxecto aí chulo que acaba de arrancar non fai moito. Sí, sí, sí. Queremos eso, que nos contes se tes algo en mente, se vai cambiar algo no teu contenido, que nos tens algunha novedad para presentar neste pedazo de podcast. Xente, poñed en comentarios, por favor, poñed en comentarios preguntas para o trivial que estamos vendo que se están facendo moi complicados para os invitados. Víctor. Pois sí, abrín unha asesoría de imagen en Ribeira, como sabedes, Atelier 21. Obviamente a miña perspectiva é asesorías de imagen personales a personas. Animales de momento non tens nada pensado. Molaríame enfocarme en homes, sabes? Molaríame enfocarme en homes tal, pero sí que obviamente atenderei de todo. O problema é que estou absorbido pola segunda parte do meu traballo, que é as redes sociales, que eu gestiono redes de empresas, levolle un pouco a imagen así a varias empresas, e teño un pouco, pois, levame moito tempo, e non dou a todo, lo, sabes? Ese é o tema. E aparte, estou indo a mar, que estou aí grabando tamén unha serie. A campaña do Ouriso. Sí, a campaña de Ouriso, estou facendo aí un pequeno documental moi chulo que pronto salirá. Cámara sumergible, Víctor. Danos a primicia. Cámara sumergible, Víctor. Claro. Alright, tirando de bombona, Sí. cámara sumergible. Home. Sí, señor, fillo. Bueno, mira, Vai, Estou moi aí, orgulloso de guapas, ti. sí, sí, sí. Hostia, vai estar moi guapo eso. Sí. Sí. Vou facer un pouco un pequeno vídeo así 10 minutos ou 15 ou así, máis largo. Eu creo que todo o mundo sabe donde se saca o percebe, todo o mundo sabe que o percebe é complicado, pero ao final, como o vimos desde a túa perspectiva de primeira persona, eso Bastante poucas flipou. veces se ve. Mal tempo, A xente xente non sabe, flipou, mamá, claro. unha locura. É que a xente non sabe o que é. Sí que che graban moitas veces, porque tamén hai que decir que eu son un traballador máis a bordo da lancha, non vou a mirar como moita xente que fai si vamos mirar como pescan ou vamos mirar como coños percebes ou tal, non, eu era un máis, esa é outra perspectiva que Claro, pues, primeira non persona, había, eso exactamente. non- Sí, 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 sí. Non temos. Pois aí está, nada, co tema das asesorías, enfocar, volver un pouco a darlle caña ao tema de en redes da imagen personal. Contanos un Enfocar. pouquiño quen ou cando podemos ir aí? Por qué? Por que vou ir eu? Por que vai ir Fran? Pois non sei, Sí, que pois nos ao vas a aportar a maiores. Claro, mellor, pois un novio antes da boda, ou unha persona simplemente que se quere sentir máis cómoda ou máis
Ou sacarse con moito, máis sacarse partido. autoestima, Sí. ou quen? Contanos, quen pode ir? Por que teño que ir eu, por exemplo? A ver, aquí vimos dar a solución a varias cousas que... Perdón. A ver, vimos dar solución, pois quero dar solución a estes problemas que viña dicindo antes, que é o tempo de compra, o comprar mal, quero dicir, moitas veces gusta unha cousa na tenda, chegas a casa e, ostras, non me gusta xa aquí e tal. Porque é porque simplemente che gustaba a prenda, non che gustaba como che quedaba. E eso, pois, é unha solución. Despois, non engañarte en tallas tamén é importante, porque moita xente non sabe nin siquiera a talla que leve usar. En tiros, en cortes me refiero a máis arriba, máis abaixo, máis apretado, menos apretado, moitas cousas. E despois, os colores, a xente non sabe que color lle suele quedar mellor. Que moitas veces, estos son como un pequenos tips, tampouco é unha regla universal, fai isto sí ou sí ou sí. Pero eu axúdoche, porque eu, por exemplo, vamos poñer a mesma perspectiva que me sei explicar mellor. Eu entro nunha tienda, e todo que sean colores que non me van ben, por exemplo, un gris, claro, colores fríos que se lle chaman, pasteles e tal, eu xa nin os miro. E a vexo, esa non vou a eso, vou directamente aos colores que me quedan ben, os meu azul oscuro, vou ao marrón, vou ao burdeos, ao verde oscuro, entonces vou a tiro fijo. E iso si, sempre tamén que é concienciar a xente de non comprar por comprar. Eu se vou comprar un sitio vou ca libreta, faime falta isto, e non mido nada máis. Eu non vou á tienda, vou mirar a ver que hai novo, tal, non sei que, a ver se hai algo. Non. Eu para iso non vou, entendes? E tamén outra cosa que me preguntaron na tele é jova, ti tes que ter un armario enorme? Pois non. Esa é outra cousa que tamén viño de decir, que se és capaz de combinar todo, non che falta ter un armario moi grande para ir ben sempre, e ir cambiando sempre. Porque cos colores, o que ten é que, se compras todos os colores da mesma sintonía, da mesma calidez, por exemplo, no meu caso, calidez, todos quedan ben entre sí, entón ti fas aí miles de combinacións con 4 prendas, ou con 5 prendas, entendes? Iso é algo moi bo, moi fácil. Perdona, en que te basas? En plan, eu porque teño a cara de Repinaldo este que estou sempre rojo. Me daría mellor, claro, sabes? Supoño que te basarás no tono da piel. Un blanco, Sí, mira, que vas como unha bandera de Japón. Vouche dicir así, pecas, pelo a tonos claros, que non te pos moreno, o pelo máis rubio, máis blanco, esos son tonos fríos. Vale. E sintalle máis ben, pois, o que dicía, pasteles, grises, o negro pode quedar ben tamén, porque o negro tamén é un color complicado a hora de poñer. Sí? Sí. Poños aquí. De feito, eu non teño nada negro. A ver, se que teño unha camisa ou dúas. Sempre se dicía así, o negro pega con todo, non? Sí. Sí, a ver, ese é o tema, que a xente por eso usa tanto, porque síntese cómodo e combina con moitas cousas. Eso sí que é verdad, non hai no que dicir. Pero eu, en vez de poñer negro, pois poño un azul oscuro. Fai un pouco o mesmo efecto e queda mellor. Eu, polo que dices, estou entendendo que se eu vou a túa... Si contratas Atelier 21. Sí, non me vas simplemente a enseñar a vestir mellor, senón pois a forrar cartos, a forrar tempo, sentirme Pa sempre, arreglo xa vida pa sempre. sentirme o mellor Uno se comigo controla, mismo, porque non? Sí, no, é verdad, porque eso vai che valer pa sempre. Eso é un estudio que che vai e quedache pa sempre. Non tens que volver, dentro de un ano teño que volver a... Non, porque, a ver, os teus colores e a túa piel e o teu pelo vai ser sempre igual. O meu pelo queda pouquinho. Pero bueno, eso xa, se non tens, pois mira, máis fácil. Al que te forras. Combina máis fácil. Menos a combinar, sí. Pero sí, jova, quero dicir, eu incluso a hora de afeitarse, a hora de poñerse os peinados, as gafas, Os lises, que cando che ves eu sempre os lises. as colonias, os perfumes, pois sí, todo axuda. Que che dixo? Abristes fai un mes, máis ou menos, non? Ou se non máis ou menos, fai un mes. Sí, hai un mes, fai un mes. Como vai a cousa? Como vai de clientela? Tes xa varios clientes que che preguntaron? Non, Eso vai máis parado? O tema é iso, que agora mismo non o teño aberto porque está parado. Teño parado porque o che acabo de dicir. Eu agora mismo estou enfocado no tema das redes sociales. E en algún momento, espero que pronto, sacarei xa o... Sí que me falaron xente, e teño anotado xente na axenda, pero... De momento? Claro, sí, de momento... Levas bastantes empresas, non? De redes sociales. Sí, unhas cuantas. Genial, que ao final tamén a xente que non está moi metida, que non te conoce tanto, pensa que ti te dedicas simplemente ao teu contenido, pero non, faz o teu e empresas de... De feito, agora mismo, pouco fago no meu porque tampouco teño tempo. Bueno. Exactamente. Porque se a xente non o sabe,
Traballou en Toxo Telecom tamén. Sí, traballou. Sí. Jova, pois sí. Gustaríame, é un proxecto que teño parado, pero sí que quero... Estou non facendo, a pouco. Esa teño casi para poñer en marcha, pero sí que ainda non está. Realmente, supoño que non sei cantas empresas levarás. Vamos a poñer un número a 10 empresas. Desas 10 empresas, a cantas lle sacas partido 100%? Ás 10? Como partido. Coño, que os números suben, ao final iso é mides en números, a cantas 100% lle sacas partido, cantas multiplicas as súas visitas, Lleva ben, sí. En todas, ou en algunha, a ver, Sí, hai algunha que te pegas un pavo. Sí. A ver, cada empresa tamén terá, Por eso digo, é diferente. supoño que terá parte de culpa todo o mundo. De feito, teño aí unha empresa que me está costando, esa lle vou dicir de que, mira, Pero por a túa parte está costando ou porque non poñen da súa parte esa empresa? Non o sei, pois será des dous. Eu creo que obviamente eu podo facer o mellor se non o estou conseguindo, pero de feito esa vai a ser unha das empresas que termine agora con eles, porque a mí tampouco me gusta estar cobrando ya alguén se non lle estou dando un rendimento. E por eso tampouco non suelo facer contratos largos, sabes? Eu vou mes a mes. Vai ben este mes? Seguimos. Non vai ben? Non pasa nada. Deixamos. De todo tipo, non? Sí. Digo que non, eu tiño un taller, chamoche Vítor, tiño un taller, ti que fajo os cambios de aceite 50 euros, ven Vítor aquí, fai o canto. Mira, obviamente, primeiro vou hasta ali, temos unha reunión, miramos se é viable, se hai contenido para subir, se hai posibilidade de facelo, porque tamén hai moitas empresas que non son capaces nin a dedicar ese tempo necesario a gravar, sabes? E iso é importante. Claro. Porque aquí a xente pensa, vou a contratar a alguén e listo, teño xafo. Non. Se queres que algo vaya ben, costa traballo, é tempo. Claro, ao final, ti non podes conocer todos os sectores do mundo. Exactamente. Nin todas as empresas do mundo. Pero ainda así me refiero no tema de que, jova, se eu chego a túa empresa, ti tesme que dedicar tempo. Ou tes que ter alguén para dedicarme tempo a gravar, facer ben o guión, preparar todo ben, gravar ben. Porque eu non fago ese contenido de chego chalibeño, vamos a facer un viral. Eu iso non o fago. Porque iso non vale para nada. Porque iso é tirar unha moneda ao aire. Se hai suerte, sí, e se non hai suerte, non. E máis querrás un pouco que che dixa a persona no entorno que traballa, oye, pois a mí interesaríame que enfocaras máis en isto. Tamén. Pero eu si me din, Vítor, queremos facer virales. Eu non son o teu amigo, chama a outra persona. Existe, o sea, hai xente que che di, vouche facer un viral e vouche petar o chiringuito. Hai creadores que fan eso. O que dixa eso, eu creo que... Estás tirando un triple. Sí. Porque, quero dicir, un viral, a non ser que sea, vouche facer un contenido sobre a túa empresa viral. A outra cousa é replicar un viral, quero dicir, esas de coña, así. Sí, pero ao final eso tampouco repercute no negocio. Nada. Pero eso, no, Igual podes ter un millón de visitas que non valen para nada, Claro, se nós, por exemplo, Toxo, ahora, facemos un vídeo, un trend, non? Chámese trend. Sí, uns trend. Eso é, virales, uns trend, sí. E se fai viral e nos conocen en Corcubión e despois Madrid, Singapur, non nos vale de nada, realmente. Obviamente, alguén ha de mirar, pero van a mirar polo chiste, sabes? Eu, de verdade, eu non fago virales, eso lle digo. A mí gustame inspirarme na empresa, darlle voltas, comerme a cabeza, vamos a facer así, vamos a facer alá, este non funcionou, vamos a facer este, hasta que salga. Porque o que hai que transmitir é a tua empresa, se faz virales, non sei, eu non me sinto justo. E máis, tamén unha cousa, que ir gravar 15 segundos ou 30 segundos, 5 minutos e facer un vídeo, estou che cobrando, bueno, pareceme tamén. É un roubo, Faz moitas colaboracións con compañeiros, Vítor, isto interesa-me. Porque estuvo Champi grabando con nós, xa, en primicia, por favor, ídolo saber. Igual non sale porque saleu medio nefasto o tema, que unha cámara non grabou, xa vamos, aquí andamos a peito descoberto. Unha cámara non grabou, o noso realizador tuvo que marchar, que saleu unha urgencia. Marchou que tiña que marchar. Andaba malo do estómago. E nós que tampouco que seamos aquí, como lle chaman o produtor este, como lle chaman, home? Steven Spielberg. Non supamos darlle ao play. Quedou así a cousa a medias. Fallo do directo. El dixíanos que el non se leva con prácticamente nada e que as colabos fainas porque ten que facer as marcas e tal. A ti como che parece o ambiente que hai entre os creadores de contenido? El, o grava en castellano. Que tal é a comunidade gallega dos creadores, entre creadores? Tendes bo rollo, non? A ver, hai de todo. Hai de todo. Como na vida hai mesma. De todo. Eu levo ben con todo o mundo, pero si é verdad que tampouco fago colaboracións. Porque non me gusta, quero dicir, é a miña imagen, se me meto con alguén e despois, nada, paso, non quero. De verdade, eu sinto-me máis cómodo facendo o meu contenido e
Porque a veces tamén dis, jova, se faz contenido con este, vai ir mellor, vai subir... Dame igual, é que che viña dicindo antes, dame igual. A mí vai me ben facendo o que fajo, construyes unha comunidade máis sólida porque che... Jova, se alguén che sigue é porque de verdad lle gusta o que faz. Ou lle gusta como eres. É iso que se busca. Porque ter seguidores non vale para nada. Sí, pero sempre pode haber alguén co que te sintas cómodo grabando. Hai algún chaval ou chavala que te sintes cómodo grabando. Que fixeras algo. Pregunta violenta. A ver, si mira. Quen che cae mal? Jova, ao principio de todo, cando empecé, aos 2 ou 3 meses, que sí que jova, tiña un pelotazo e tal, sí que grabí con varios compañeiros e tal, é un xente moi guai. Pero é que que pasa? Que todo vai enfocado sempre era todo a coña, así, sabes? Sí. A min eso non me gusta pasar. Reírse o susto. Ao final cada un hai que reírse o susto. Claro, ten o seu nicho ou a súa... E máis eu tampouco quero facer contenido para ter aí enganchado ao móvil. Veña, vou pasar, mira, jajaja, non. Eu si fago contenido porque de verdade teño ganas de dicir algo ou de verdade che vou enseñar a facer algo. Intenésenos moito, isto que acabas de dicir. Cantas empresas puderon contactar contigo? Próbame esta paella, que está buísima. Salen nas redes sociales, a xente vai ali. Como vai o sistema ese? Chámanche, saquei unha hamburguesa. Víctor, vente a probar a hamburguesa, como vai o tema? Mira, o último que fixe no foi en diciembre, xa. Son uns chavales cos que agora estou traballando, estou llevando redes. Son uns chicos peruanos, de feito. Teñen 2 restaurantes, están montando outro máis. E jova, encantoulle o tema de... Ti refieres, perdona, aos resultados que lle din ou contacto? Eu refiro como ao tema contacto. Eu ahora mismo teño un restaurante. Sí. Non che quero contratar para que me leves as redes sociales, pero, oye, vou sacar unha hamburguesa, vou sacar unha un bocadillo. colaboración. Eu quero que veñas aquí, comas o bocadillo, dices que vou estar, cando che hai que arrimar. Podelo dicir ou non? Sí, quero mira, meter un compromiso. a este tipo... Pero gustaríame saber. Meterche nun compromiso. Si non, dis, cortar. No, mira, esta persona xusto, a ver, que tamén era en Coruña, entón sumiño un plus de ir hasta ali e tal, pois sí que lle cobrei 800 euros. Carallo, vou facer influencer. Pero unha cousa, díxome, de feito estou traballando con el porque lle foi moi ben. Genial. Sí, Sí, bueno, se non fora ben non está, exactamente, non claro, chegamos hasta aquí. Non estaría traballando con el agora, sí. Eso quería saberlo, Funcha aí, Bueno, non pasa nada. Pero, Que pasa? Tamén vou dicir, eu aí tamén, en esta persona xusto en concreto, os gastos de desplazamento tamén é 1 hora e pico ir para lá, outra hora volver. É o teu chollo, é o que sei. Eu fui músico, como todo o mundo sabe. Barato tampouco é. As cousas como son, o chollo vale cartos, o que queira que o invite, queira que facer as cousas gratis. Exactamente. E demais, eu prefiero cobrar máis e traballar pouco que estar traballando todo o día. Non te jodieras. Hostia, tamén é, hostia, aprende. Eu teño unha pregunta a raíz do que falabas antes, que facías mención que non che gusta ter unha persona enganchada aí co móvil, senón que queres aportar valor, non, digamos, ás persoas que che siguen. Que opinas do uso ou abuso do teléfono móvil agora mesmo na xuventude? Terrible. No, de verdade, te digo, é terrible. Porque, nas miñas propias carnes, moitas veces levantaste da cama e sacas o teléfono e como te despistes, van 30 minutos, Sí. Eso é terrible. E máis a hora de concentrarte, estás traballando algo, de repente sonas o teléfono, miras, van outros 30 minutos. Eso a nivel productivo é horrible. Pero tienes consciente. Javi, penso que pregunta máis pola xente máis xoven, que ti non nasestes cun móvil na man. No. Eso tamén é verdade. As novas generacións, ti és máis consciente, dijo, mi má, xa tirei media hora a basura, vou dar unha volta. Sabes, un rapaz, unha rapaza nova. De feito, unha cousa, eu miro o contenido e estou analizando os vídeos. O sea, me salta o meu tal e digo, por que funciona isto, por que non funciona? Vale. Pero o tema dos xóvenes sí que para min é un problema moi grave. Eu non sei como afectará isto a futuro, pero para mí parece moi... Xa non só o tema de estar enganchados, sino o que ven, sabes? Xa. Ven moitas vidas idealizadas por crear contenido e tal, igual todos queren ser creadores de contenido, tal, non sei que. Non... E pensa que todo o mundo lle vai ben, grava un videíño e... Sabes? Claro. No, hai moito chollo, como ti dixeste, levaste tú a non só iso, que... Jova, para chegar hasta aquí eu tuve que estudiar moito, tuve que practicar moito, tuve que dedicar moito tempo. Pero, jova, idealizan unha vida e despois se non consiguen chegar hasta aí, igual se frustran. Unha frustración. É máis,
cantos non problemas hai hoxe en día, a xente mazo problemas a nivel psicolóxico, o tema de ansiedade, o tema de todo este tipo de cousas. Pois eu creo que é moito a raíz do teléfono, non? Sí, así que hai problemas agora de lectura e todo. Tamén, non? Sí, de escritura, de concentración, de escritura e todo isto derivados deso. E a min teme pasado moitas veces de preguntarlle a alguén que larga un dato, sabes como podo largar ahora que unha anaconda pesa 35 kilos, por exemplo, e pregúntese, onde vistes? Vino en TikTok. E creen que é verdad. O que sale en TikTok é a nova Encarta, o que para nós era Encarta. Carta, Enciclopedia Larús. Enciclopedia Larús. Pois Somos uns puretas, tío. Vino en TikTok. Ay, Ya te toma por Dios culo. mío. É verídico. Certificado por Chagán. A xente, os rapaces buscan todo en TikTok. É que- Queres comer a tal? En TikTok. Pasada. Como se fai isto? En TikTok. Todo E busca en agora- Pero TikTok. así hasta se volven E agora, se me permitides, ChatGPT, inteligencia artificial, etc. Eu non Eso- querría ser profesor. Eu non quero que me opere un chaval que fixo a carreira con inteligencia artificial o día de mañán, a corazón aberto. Prefiero morir. Claro, ese tipo igual fixo os 20 traballos ou 200 traballos que lle mandan en medicina co puto ChatGPT. Bueno, tío, facías co Ricón do Vago, non me jodas. Non é o mesmo. Non é o mesmo. Non, coño. Non é, a ver, non é o mesmo. É unha ferramenta que El se sabes Rincón utilizar del ben, Vago. é a Ai, hostia. sí. O que, Pero- el Rincón del Vago ou ChatGPT? O Rincón do Vago xa tiña máis que masticado de castellano. Ai, hombre. madre. Agora sí que ti non sabes se o quitou do Rincón do Vago, ChatGPT é unha locura. Bueno, hombre, non yo- és capaz de identificarlo. Non és capaz de identificar. Pero teño que dicir que eu uso moito, Claro, Eu xa uso eu. moito. Xa eu. Pero... A mí que non me opere. Pero a isto tamén ven... Que lle vas a preguntar? Isto tamén ven... De que ano é? Se é de 2005 para diante, non quero operación. Pregúntalle se lle ten nombre. Tense nombre ao ChatGPT. Ya se me va. É iso que, joder, Pois nós vamos a implementar agentes de ChatGPT. pareceme maior, é que ChatGPT é a hostia. Claro. Ahora sí. Pero que non me Pero que espere. non... Vamos a implementar É o que agentes de digo, ben ChatGPT. utilizado, entonces. é unha ferramenta que é... No, Sí, claro, que pasa. pero eu non vou a eso, non me parece comparable de que unha persona que busque algo en ChatGPT para acompañarse, para sacar información, para que facer máis ágil, que de feito eu estou a favor, senón de que vexen en TikTok, porque si ti queres convencer a unhas personas, a un segmento de personas de algo, o sacas en TikTok e avante. Sí, sí, ademais que hai moita xente con moito poder, con moitos seguidores. Miran xa así a cámara directamente, se empezan a falar, e digo, wow, Que te lo comes con patatas. Que cheo de razón este home. É Cristo. Sí, a ver, Sí, claro. Porque non Fuente tes- TikTok. É preocupante. Son personalidades un pouquiño... Joder, venme un tipo dicirme calquera cousa que me dixe por TikTok, eu teño o suficiente personalidade para saber que non o vou facer porque non me sale nada. Ou contrastar información. Ou contrasto información. Buscas, sabes? etc. Outra cousa. Como ves os xóvenes de hoxendía co tema do gallego? Crees que están máis aguerridos aí, máis... Non? No. Ti crees que fai 20 anos, cando nós éramos rapaces, se falaba máis gallego que hoxendía? Eu creo que sí. Sí, porque eu tamén creo que tamén é un pouco polas redes sociales, quero dicir, non? O tema de que a xente está vendo todo o día contenido en castellano. Sí, a nivel cultural eu creo que ahora mismo hai bastantes máis referentes que falan gallego. Por exemplo, hai raperos en gallego, hai grupos de música que creo que cada vez fan a boca máis polo tema do gallego. Por eso que falábamos antes, porque tes está o tema máis unido. Sabes que creo eu? Eu creo que o gallego é como un nicho, creo que se está convertindo en un nicho, basicamente. No, eu de verdade penso Preocúpame a mí eso. o gallego eu creo que cada vez vais a falar menos. Eu de verdade o penso. Porque, que pasa? Que agora, sí, en internet aselle moita voz, tal, que ti sales de Ribeira, e por aí adiante, ou Xa en Ribeira, xa en Ribeira, hai moita xente que che fala castellano. a gente del centro xa non che fala castellano, É que, xa non sí. che fala gallego. Eu creo que... Isto de verdade o penso, O problema é que temos tamén bueno, non é problema, o bo é que temos moito contenido en gallego, pero isto é o de sempre. Cando ves moitas cousas en internet, mas como que o ves máis, mi má, que pasada, estás falando máis gallego. Non. Estás falando máis gallego nas redes. Eso é, saleche máis. Isto como é, cando antes non salía nada ou antes non había
problemas, tal, sacanse en internet agora, joder, a mí que mande el site. Sí, masifícase todo, está claro, porque ten máis visibilidade. Parece que hai máis, pero en realidad... Eu creo que o Porque ti Jallejo vas pola calle, no, bueno, dime, perdón. que chegou a UCI e está resurdindo. Eu digo como castelán falante toda a miña vida. Sí, el falou todavía castellano, dou fe. E... Pero claro, isto non vale, claro, eu quero que penses perspectiva na calle. Sí, eu penso que está resurdindo. O vexo en, por exemplo, agora as grandes compañías que se están convertindo. Pero iso é porque moita xente que ten se razón ela, as compañías porque o ves nas redes e tal. Claro, Pero ti vas pola no, calle, ti vas ao parque. En Ajiño é diferente, porque en Ajiño xa prácticamente todo o mundo fala gallego. Pero vaite ao parque en Ribeira, centro, sabes? En plan. Ou ao súper. Ou ao súper, nadie fala gallego. Os que están aquí, todos os que están aquí vendo este podcast ahora mismo, que están formando parte, vos que opinades? Que non, verdad? É que prácticamente nadie fala gallego. En comentarios vos que opinades? Eu digo por isto, porque que pasa? As redes como que che dan esa impresión, sabes? Pero eu realmente na calle vexo que se fala menos. É o que creo, a miña percepción a nivel personal. Xa, bueno, pois... Antes era o que había. Claro. Antes tamén o que falábamos outro día, creo que foi no podcast anterior, no de Jaime Maneiro. Antes o mellor tamén a relación máis cos vellos. Claro, andabas máis cos vellos, máis á taberna. Ahora ti andas con teu avó, non? Pero eu ando co abuelo de maneira puntual tamén. Sí, pero que pasa? Perdón. Os miniños agora non claro. van a tocar a pandereta, perdón, nin a pandereta. Se foran a pandereta, mi madre che va a dicir, van a tocar a pandereta. Van a tocar a guitarra, van a fútbol, van a non sei que, non están cos vellos como se estaba antes, nas aldeas. É máis antes, claro, é máis antes como os era. avós non lle estorban, pasa que hai que levar. Na nosa época, nós quedábamos cantas veces non quedábamos nós cos abuelos? Seguido estábamos cos abuelos, porque os pais tiñen que traballar ou que fose, eu estaba seguido co meu abuelo, máis que a miña abuela. Entendes? Claro, aí é gallejo seguido, tal. Tamén, nós igual tamén nos criamos en... criarnos en Ribeira tamén é diferente, creo eu, vamos, o tema de gallejo. Sí, non ten nada que ver Ribeira, por exemplo, con ir a Coruña, con Vigo, por exemplo, nada que ver. Que pasa con Vigo? Hai moito máis pijo, moito máis en Vigo castelán falante, por moito que lle queiran dar bo. E ahora dirás, no, es que el Celta sube todas as publicaciones en gallego, vale. En Vigo non se fala gallego. Non se fala, pero non se fala gallego en Vigo. Nada, en Coruña tampouco. Estuve estudiando dous anos ali, non fala nadie. En Coruña tampouco. En Coruña tampouco. En Ourense e Lugo sí. En Ourense Centro tampouco. En Lugo Centro, miau. Sabes, unha cousiña, Fran. Este podcast o facemos para conseguir seguidores. Mais. Xente de Vigo, non vos enfadai. Poñede en comentarios o que pensades de Fran. Poñede en comentarios xente de Vigo, que tamén hai galego. entorno, xente de Vigo, xente da Coruña, xente de las grandes ciudades. Cantos falades gallego? Hacer unha introspección. Non falades ningún gallego. Claro. Voy a la de mi abuelo al pueblo. Vives en Coruña, que vives en Beverly Hills. Entonces, por favor, faced un pouco de introspección. Non voy a la de mi abuela a ver si me hace unas filloas. Por Dios, é verdade ou non é verdade? Anchoas, como dices. Claro, sabes, é que sí, ahora está de moda ir a la del abuelo e que me enseña a usar el fouciño. A ver, por Dios. É que non pode ser, é que eso non me trajo, o que che dixes antes, que non me trajo a moita xente que se subeu a ola do gallego. Sabes? É que non me trajo, tío. Pero é que iso, o que che dicía antes, sí que é un potenciador, é máis que é, é o que dicíamos, que é, a xente gallega arroupache moito a hora de crear contenido e todo. Eso é sentino, de verdad. Pero despois sí que igual che capa un pouco no tema de seguir subindo, pero aí está o que ti busques. Pero eso é o público objetivo que ti queiras, claro, exactamente. Ni máis ni menos. Fran, eu creo que... Isto pode chegar ao seu fin? Venga, non, ainda queda algo. No. Víctor, que tal estás pasando, tío? Moi ben. Como vamos de tempo? Sínteste como na casa? Sínteste como na casa, sí, ainda lle damos unha voltiña. Pero creo que é o momento de meterlo nun compromiso. Víctor, dispara. És de carreira ou de ajiño? Son de carreira. De feito, que vos dicen antes, dicen que vos oín antes, decir, sabíades que ajiño pertenceu a carreira? Sí? Carreira era todo, enseñaronme nun libro, que era todo carreira. Carreira era... Xente de ajiño, contratar. O primeiro era carreira, incluso creo que Castiñeiras tamén era carreira. Era todo unha... Non te pas, Castiñeiras non, Aí non te buscar, aí non te sí, algo me sona deso. Aí non te poñen en comentarios. Eu sei que carreira, porque mo dixo Xan do Mar, gran persona.
Ou tirei un triple. Que Carreira era todo a aldea, Era todo. a aldea era Carreira. Ah, sí que era. Por eso despois, ao meterse a iglesia de Ajiño, foi cando se separou. Pero ao principio só A había... iglesia sempre separando cousas. Algo así, Mira, outro bueno. nicho máis que Pura de non Ribeira. Teño como así bajamente, pero é no de mirar, non? É no de mirar. Pois, algo me sona deso, a verdad. Pero bueno, era algo que queríamos saber, porque a xente da Graña non A ver sabemos que pasa, digo que son de Ajiño porque estou todo en Ajiño. Indo a mar, estou todo en Ajiño. Pero vives na Graña, a Graña pertenece a Carreira. a Graña pertence a Carreira. A mitad. Eu vivo en Ajiño. Pero ti vives en Cousas, non vives na Graña. A Graña, Couso, Ajiño. Sí, a tua calle é calle Graña. Lugar. Xente de fora de Ribeira que non está entendendo nada. Visitade a Graña. Visitade a Graña. Visitade a Ajiño, Carreira e Wow. Castiñeiras. Cando ya as festas da Graña. Que tempos aqueles. Eu fun, ti tocaste nas festas da Graña en Couso. Nun... Na festa cabalar de Couso. En riba dun remolque. Pero en Couso. En Couso. En Couso, Era, en Couso. era en Couso, non na Graña. Non era Graña. Na Graña, Non ojo, te había... enteras, non vives ali. Había festa tamén. Cortabas a calle principal. Había que dar... A que hai? A que hai, claro. Exactamente. a que hai. Claro que cascado. Bueno, creo que podíamos ir co siguiente. Víctor, Furanxoco, atreves a non? facer un furanxojo máis? Ou que? Veña. Este é Sí. fácil, Non me fagas Este é- preguntas, No, este é máis... Pois sí, é de pregunta. Dentro careta. Furanxojo 2. Este xogo titúlase Que prefires? Moi fácil. Prefires unha cousa ou outra. Aquí non hai trampa nin cartón. Transparente como el agua, Está seco, dixéronme que tiña sede por aquí por Sí, producción. dalle caña. Por favor, Javi, botolle unha poquilla. Que me está ajustando Non, que dixestes? o viño. Hostia, chicades, chicades o de Cristo. Vaixe como ajo. Que prefieres? Arrancamos, Víctor. Vestir toda a túa vida de chándal, pero combinado, ou descombinado de Florentino cas prendas que ti queiras? De Florentino, 100%. Pero 100%. Cantos anos fai que non pos un chándal? Que é iso? Iba a dicir que es. Poño solo para ir ao gimnasio. Cando iba. Sabías que Florentino é de Lalín? Sei, home, o de Lalín teño. Pero sabías ou sabías porque falamos antes de empezar a gravar? vou moito, como ti ben sabes, Javier. É todo o mundo. Vou moito por Lalín. Sabes que Lalín é a miña segunda casa. Xente de Lalín. Ole. Ainda non comí un cosido este ano, así que... No. Estoy abierto, que ahora voy a ser influencer, abierto a invitaciones, Casa Currás, Molinera, mis sitios de confianza, os quero. Estuve en Casa Currás. Eu estuve en todos os lados, Javier. Segunda pregunta. Esa era fácil, Túa. Que prefieres, Víctor? Comer toda a vida percebes de ajiño? Ou comer variedad de todo? Como comes agora, supoño que non só comerás percebes. E non poder probar os percebes na túa vida nunca máis. Uf. A ver. Coño, dúas que non quero ter o ácido úrico alto. Pero ibas pasar mal. Iba a pasar mal. Justo moito Ah, me percebe? gusta Moito. Me gusta moito. Será porque vives deso? Ou vivías? Ah, que pasa? Non sei. Como a menudo, bueno, ahora xa non tanto, pero a mí gusta moito, Sí? Buah, a mí nedos. O de ajiño, que me concretamente. gusta. Home, claro. A mellor Si non me fío. Certificado de calidad. Siguiente pregunta. Se viene. Que prefieres? Vivir toda a túa vida preto do mar, pero sin un peso? Ou non volver a ver o mar nunca máis e ser podre de cartos? Esta é complicada de carallo. Polo pan Buah. baila o can. Dicía miña abuela. Pero o mar é moito mar, no Sin un mar, peso, Pero poste a Pero vai ao percebe. patacas, vas ao mar, coller marisco. Nah, pero vides. Nunca terías un peso, porque de eso trata este xogo. Ainda que plantes o que plantes, vai chavais ou volves a arruinar. Bueno, sí, Pero- corres a fame! Claro, pero algo de cosecha propia pode ter. Comer vas a ter, vamos, eso sí, máis, faltaría máis. Nah, eu quero mar, eu quero sempre. mar, eu quero mar. Mar. Mira que son ambicioso, Eu creo que estaría contigo. Pero é que o mar... Ti vai ter, eu que sei, unha semana a Madrid ou así. Eu Causa esta caralho. son de mar tamén. Eu son de mar, min paso mal estar lexos do mar. Bueno, Víctor, a última pregunta. Esta é é unha dura. pregunta que lle fago a todos os convidados. É unha pregunta que dá moito que dicir da personalidade da persona. É unha pregunta que vou anotar e ao final farei aí como un cómputo general a ver que elige cada un. Estás preparado? Con todas. Vamos a ver. Que prefieres, Víctor? Enfrentarte con unha espada cando ti queiras,
o ti queiras na vida, a un gorila, Lomo plateado destes. gorila desde que mira para ti Pero eso como- sí, no calzoncillo. Como son de hábil ca espada? Ti sabrás? Es toda a vida para entrenar. Ou enfrentarte cando eles queiran aparecer, podes aparecer un día mentre estás cagando, en calquera cousa. 1000 jalos que vayan a por ti. Prefieres 1000 jalos ou gorila? 1000 jalos, Tuve unha experiencia moi mala de pequeno cun jalo, Ah, pensei que pensei sí, con gorila. pero 1000 non teñen que ser jalos de pelea, Son jalos, a ver, jalos normales. 1000 jalos ou espada cun gorila. 1000 Un jalos. gorila. Eu quero os 1000 jaliños. 1000 jalos, Víctor. Podes razonar a túa resposta. Eu creo que sería moito máis rápido que eles, non? É máis, un pode comer, outro... Asústanse, despois. Ademais, Tamén. mira, si Tamén viven... poden aparecer nun donatorio, Sabes o que te digo? Tamén. Poden aparecer estar botando un aquele para irse ao jalo, sabes? 1000 jalos, a ver. Si este tanatorio. Sí, pode aparecer nun donatorio. Un tanatorio botando un... No. Ah, dixo eso. Ten sentido, bueno. Xente, vos que entendestes, por favor. Jalos, Sí. apunto Víctor Jalos. Ademais- Necesito un bolo. Ademais, antes que dixo que quería vivir ao lado do mar sin un peso, ven. Polo, patacas. Ademais, a mí non me gusta Abusar do a gorila. confrontación. A confrontación. O gorila, por moita espada que teñas, vaiche papar vivo. Eso A é mellor o que opino. resposta creo que foi a de o noso compañeiro Manuel. Porque di co gorila, cando tú queiras, no teu lecho de morte. Non é a mellor resposta. Pero Jodido entonces, xogo. entonces tamén está evitando o conflicto. Claro. Ti tens que enfrentar a unha das dúas Claro. cousas. Hai E que botar o día antes de morrer, ti que sabes se vas a morrer mañana. un par de collóns se veña. Eu dixen gorila. Gorila. É o Jalos, eu estou contigo. É o Jalos. Un fajo ao forno, outro tal. Fajo ao Outro gorila. doullo para a miña É máis, se non son de pelea. Claro, non son deses de pelea, sabes? Outro, eu que sei. Son 1000, tampouco son tantos. No. Mira. Un par de horas ventilamos. É mira, Víctor. si estou na casa e non teño pasta, tes para comer. Ves? Tes jalos? Así. O que falábamos antes. Vivindo ao Ao lado do mar, tens os 1000 Os jalos. 1000 jaliños ali. Estás firme. Claro. Javi, Víctor. Eu penso que Wow. Un placer, hoxe Ora Estuvo toca. ben, non? Ora Estuvo toca o principal do furancho. comer. Comer. Aí está. Víctor, vamos a comer algo. Aquí O regaliño. Vamos a dar un Que regaliño por 3 respuestas falladas. Só Dúas. Dúas e unha que che chivamos. Tes un regalo, aínda así, la mar de bonito, unha bolsa de Toxo Telecom Vale. para que a combines en Atelier 21, cunha camiseta para que combines tamén para ir ao súper que estás dentro. O super. É unha M, ti, estás a tipo fino, ben che vale. Pudámola planchar, Eu non teño de metela, pero... Ben, vale, digo eu. Ah. Iso tamén alterará a A ver, Víctor, tampouco. cosita. Fallaste 3 preguntas, Víctor. Ainda que as camiseta bueno, planchada. bueno. Non sei, é sordo, caralho. Bueno, Víctor, moitas gracias, Fran. por invitarme. Un placer, como sempre. un placer, Javi, un placer, Víctor. Un momento, teño unha pregunta máis, Víctor. Teño unha pregunta máis, Víctor. A quen nos recomendarías para traer ao podcast o Furancho de Toxo Telecom? A quen nos recomendarías? Pois eu traería a Gabi G. Gabi G, que é un influencer tamén, Sí, non? sí. Gabi, estás máis que invitado, tío. Estás máis que invitado. Desde ahora. Contactaremos, vale, ainda que sean 800 euros ou o que sea, falamos. Eu O quería... rapaz é moi simpático. Sí, a verdad que sí, Gabi me G. gusta moito. Sí, é verdad que sí. Eu quería, antes de despedirme, darlle as gracias á empresa que fai que isto sexa posible. Grupo para... Vi streaming. Vi streaming. Perdón. Vi streaming, é verdad. Nos acompaña en todas as audiciones, menos Non en una. sale, pero detrás das cámaras hai xente. E está Sí, o é verdad. personal de Vi streaming. Temos mogollón de xente para gravar isto. A verdad que está sendo un proxecto super ilusionante. Mala moito, non? Gracias tamén ao Furancho, obviamente por cedernos o espacio outra vez. Gracias a Toxo por patrocinar este podcast. Gracias a Víctor por vir. Gracias a vos por Gracias a vos por ver. E vémonos no siguiente, Furancheiros. Chao. Dentro música. Pito, estuvo ben, non? Unha lesión
Pintos montes de amarelo e verde, son un toxo, non dou gato por lebre. Se o que buscas é un lugar seguro, na toxeira hai sempre un refuxio. Pintos montes de amarelo e verde, son un toxo, non dou gato por lebre. Se o que buscas é un lugar seguro, na toxeira hai sempre un refuxio.